A Editorial Calandraca traenos hoxe un libriño titulado Entre Mundos, unha autobiografía de Leo Leoni. Leo Leoni foi un pintor, escultor, ceramista, diseñador, chegou a ser director de arte da revista Fortune en Nova York, de formación autodidacta, e na súa madurez descubriu unha nova vocación, que foi a de ilustrador e escritor de contos infantiles. Realmente para adultos escribiu 3 obras, pero escribiu máis de 30 para rapaces, algunhas moi coñecidas. E neste libriño pois, eso, nos fai unha autobiografía e ademais remata cunhas fotografías tanto do autor no seu estudio ou das súas obras, como de todos eses libros infantiles que ao longo dos anos pois, moitos pequenos foron coñecendo. Leo Leoni, Entre Mundos.